Moi boas, estou en Caldas de Reis para participar no Campeonato Galego de Trail sobre unha distancia de 28 km e uns 1700 metros positivos. Volvo despois de un mes e unha semana parado, porque ao final o golpe que levara na Fonsagrada, que xa me deixou correndo mal no Trail da Filló en Zas, pois era unha fisura na costela, e entonces tiven que parar de todo para recuperar. Agora xa sin dolor ningún, polo que o obxectivo será disfrutar, pasalo ben, non vamos a intentar ninguna locura. Nada, xa quedan 15 minutos para sair, vou pasar cámara de chamadas que xe vou xustiño, a ver que tal sai. Polo menos esperar non caer, que xa andamos ca preparación da Maratón de Madrid, que é o obxectivo principal. Campeonato Xunta de Galicia Trail Running Classic. Imos polo kilómetro 7,5, ritmo medio de 6,37, acabando, creo, de subir por primeira vez Chiabre. Creo que temos que subir 3 veces. Vamos a ir a ver, de momento bastante ben. Menos mal que non cortei as uñas dos pés, porque aí nesa baixada facía falta agarre. Kilómetro 11,
ritmo de 6:31. Seguimos ben. Vamos. Así subo está ben. A se me engancha unha corda tira por mí. Xa vamos polo kilómetro 15, ritmo medio de 7:23. Xa na segunda subida a Xiabre. Non sei como será a terceira, pero a segunda xa me está chegando. Zona técnica, bueno, técnica, había que agarrarse unha corda e facer como se fora rápido. Acabo de queimar mamá, me cago en... Kilómetro 19,5. Xa estamos na terceira e última subida a Xiabre. Despois quedarán uns 6 kilómetros máis ou menos de baixada todo o tempo ata o centro de Caldas, xa para a meta. Ritmo medio de 7:44. A ver se consigo baixar de 7, que despois no resumen, despois do vídeo da carreira, vou vos contar que estuve aí chafullando no reloj. Vamos. Kilómetro 23,5. Xa estamos en plena baixada. Ahora hai barro, non quero outra vez. Ritmo medio de
12, sí. 7:19. Estamos intentando baixarse para acabar en 7, pero vai estar complicado. Xa as pernas xa están chegando ao límite. El que más nivel había Ose, ver a líder a identificar un favorito era prácticamente imposible. Pois ata aquí o que foi o Campeonato Galego de Trail, con vitoria para Alexandre Otero en 2 horas 27 minutos e 50 segundos e María Platero en 3 horas 12 minutos e 20 segundos. En canto ao meu resultado, acabei no posto 34 e quinto da categoría, con un tempo de 3 horas 17 minutos e 37 segundos, a un ritmo de 6,56 o quilómetro. O obxectivo cumprido, non caín e podo seguir preparando a maratón, e iso que había algunha baixada empedrada bastante técnica, pero estando o terreo seco, pois non hai problema. Sorpréndeme moito o posto acadado, sendo un campeonato, e sobre todo ese quinto posto da categoría. Pensei que ia quedar moito peor, xa que prácticamente saín dos últimos. E finalmente tamén conseguín baixar dos 7 minutos o quilómetro, polo que fun apretando toda a baixada para conseguilo. As sensacións foron bastante boas para levar só unha semana adestrando. Ademais estiven probando a tomar xeles en carreira de cara á maratón. Xa sei que non debería probalo en carreira, polo que poida pasar, pero é un máis similar ao que me podo topar cando vai a Madrid, por tema de nervios e así, porque adestrando pois xa é diferente. Outra cousa que estiven probando é a levar a ruta no reloxo, que non é a primeira vez que a levo, pero agora estou poñendo para que me vaya marcando o ritmo dependendo do desnivel, tamén de cara á maratón. Teño que seguir mirando como configurar ben iso, porque nas baixadas ia demasiado rápido e subindo moi lento. O percorrido saía dende o centro de Caldas con bastante asfalto e poñendo rumbo ao Monte Xiabre para encarar a primeira subida por un longo cortalumes ata o quilómetro 8. Tras subir, tocou baixar por unha zona con pedra solta bastante técnica, logo algo máis corrible e outra vez algo de técnica. Comezamos a subir novamente o Xiabre, pero con algún tramo de baixada polo medio, ata que nos poñemos a subir sen descanso ata o quilómetro 15,5. Longa baixada rápida por terra, e no medio da baixada cruzamos pola fervenza de Fridauga. Volta a subir o Xiabre por outra zona ata o quilómetro 20, e dende aí a baixar polo mesmo sitio que fixemos na primeira subida, pero agora poñendo rumbo a meta situada na praza do Camiño Portugués. A distancia polo reloxo foi de 28 km e medio. Persoalmente a min o percorrido non me gustou, polo que vin é un monte que está sendo repoboado tras varios incendios. Sí que hai algunha parte que se pode salvar, pero ter que subir 3 veces, aínda que fora por sitios distintos, para ver os mesmos eólicos, pois non me gustou nada.
Sí que pode ser que para disputar o campeonato pois tiña esa dureza e técnica que se podía buscar con subidas por cortalumes e pedras soltas, ou igual que as baixadas e zonas rápidas para exprimir os participantes. O prezo por participar era gratis para os que participaban no campeonato e por tramos de tempo para o trail popular, sendo o primeiro tramo de 20 euros e para o segundo tramo de 25 euros, para a distancia na que participei. Os puntos positivos, pois boa información da carreira e guía do corredor con toda a información necesaria, varias distancias en trail de 28, 16 ou 8 km e andaina de 12 km, varias zonas para aparcar, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día da prova, retransmisión en directo da prova, pero se vos digo a verdade non sei se a houbo ao final, moi boa marcaxe do percorrido, 4 avituallamentos intermedios, 2 completos e 2 líquidos, duchas no polideportivo a uns 800 metros dende a meta, comida final con callos que estaban moi bons, os premios non eran acumulativos, agasallo destes manguitos, só para a proba popular, e, se non me equivoco, para a distancia longa, para as outras distancias creo que daban unha camiseta, e sorteo entre os participantes que asistiron á entrega de premios. Os puntos a mellorar, pois localización, entorno e percorrido bastante mellorable, polo que vi nas outras distancias que ían por outro monte, o percorrido parecía máis entretido e máis agradable visualmente. Como dixen antes, ter que subir 3 veces a ver os mesmos eólicos pois non me gustou nada. E os avituallamentos, tanto intermedio como o final, bastante xustos comparado con calquera outro trail. Por exemplo, no avituallamento final, cando cheguei só había auga e plátano, e cando marchaba para as duchas, pois extraían o isotónico e máis laranxa. Foi un avituallamento final por tramos de tempo. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova e vémonos nas carreiras.